Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana charlaremos co cantante Roi Casal, que actúa este domingo en Vilanova. Tamén afondaremos no traballo que desenvolve na nosa contorna a Sociedade Española de Ornitoloxía e celebraremos o 90 aniversario do grupo de teatro Airiños de Rianxo. Ademais, tamén estaremos, por exemplo, nas festas do Verán de Ribeira ou no Albariño de Cambados. Benvidos e benvidas ao Verán Verán. Comezamos. Pois arrancamos este Verán Verán poñendo o foco nas aves que viven na nosa contorna, o cambio climático, a presión que exerce o ser humano sobre moitas especies fan que vivan en retroceso, así que imos falar un poquinho sobre este tema. Facémolo con Gustavo Ferreiro da Sociedade Española de Ornitoloxía en Pontevedra. Que tal, Gustavo? Hola. Moi boas, benvida ao Verán Verán. O primeiro, aquí en Galicia, por exemplo, na contorna das Rías Baixas, notase os efectos do cambio climático, por exemplo, os efectos das vagas de calor que se están a sufrir noutros puntos, por exemplo, da Península Ibérica? Si relacionamos coas aves, sí, claro. As aves son un dos primeiros animais que detectan e que se utilizan xa desde fai moitos anos para estudiar o clima. E as aves migratorias vamos vendo xa desde fai moitos anos que están mudando as súas datas de chegada ou de partida en función dos cambios que está vendo no clima. Todas as aves que veñen de África pois, empezan a chegar un poquinho antes, as que veñen do norte de Europa tamén, marchan antes incluso, saben que nos seus zonas de cría norteñas despois xa teñen mellor clima, o sea que sí que se vai notando, sí. Hai casos, por exemplo, máis rechamantes ou que impactan máis, por exemplo, destes últimos meses noutros puntos da Península Ibérica, vénseme o caso, por exemplo, especies que terían que estar en Doñana, pero que marcharon, por exemplo, para a zona do delta do Ebro, escapando precisamente da falta de auga, das altas temperaturas. É un caso moi destacable, non? Ese, non sei se aquí poderíanse dar fenómenos ou situacións como esa a curto prazo, ou se xa se están dando comportamentos extraños, podemos dicir? Estánse dando. Isto, hombre, na Península Ibérica notase máis na metade sur, as sequías fai que moitas aves críen mal ou non críen, ou se desplacen a criar a outras zonas. O peor é que basicamente non crían, entonces as poblacións acaban baixando. Nas nosas zonas estamos notando, por exemplo, que o clima, cando vai cambiando, está xerando momentos puntuais de temporais fora de datas, non? Fora do inverno, do outono, que eran os tradicionais. Estamos vendo temporais a veces ao principios do verán, na primavera, en plena período de cría, que sí provocan máis mortandade e pérdida de niños, non? De aves, o sea que sí, por suposto que se nota, claro. Bueno, e este tipo de comportamentos, estas alteracións das rutinas de moitas especies, como son estudadas dende a Sociedade Española de Ornitoloxía? Bueno, hai moitos programas de seguimento. Dentro da SEO Overlife temos programas de seguimento de aves invernantes, entonces estudiamos como datas de chegada e partida das aves que invernan en España, e tamén de aves reproductoras, incluso de aves nocturnas. O sea, en todos esos programas de seguimento que se levan facendo moitísimos anos, algún con máis de 30 anos, e esa perspectiva a longo plazo é o que nos está dando as pistas, non xa de o que está pasando co clima e como se relaciona coa aumento, disminución, cambios de lugares incluso de moitas das aves de Europa. Bueno, pues, se parece, volvemos agora a nosa contorna nestas últimas semanas, nestes últimos meses, dende a SEO estades a poñer o foco en problemas concretos que sufrimos aquí, por exemplo, nas Rías Baixas, en diferentes areais, en especial por eses comportamentos humanos que condicionan a vida e o benestar de moitas especies. Falo, por exemplo, do caso concreto da xa famosa píllara das dunas. Antes de contarnos cales son os problemas que sofre esta especie, explícanos que tipo de ave é a píllara e por que é tan sensible, quizáis, á acción do ser humano. Bueno, a píllara das dunas é unha ave
especial, non, dentro das nosas aves reproductoras galegas. Para empezar, é unha ave pequeniña que cría nas nosas costas, e encima é unha ave limícola, é dicir, é unha ave que se alimenta ou que usa como zona de alimentación e de cría espacios con limos, digamos, o seu nome nos dá pistas, non? Ese grupo de aves limícolas temos unha gran variedade ao longo do ano, pero 99% solo son invernantes, son aves que crían no norte de Europa, e témolas aquí no inverno, veñen aquí escapando do xeo, da neve, pasan aquí todos os meses de inverno e volven na primavera hacia o norte europeo a reproducirse alá. A píllara das dunas forma parte dese grupo de aves limícolas, pero témola aquí reproducíndose, non? É das poucas limícolas que crían en Galicia. Prácticamente hai 2 ou 3 especies, nada máis, esta é unha delas. Por eso é especial, non? É das únicas limícolas que crían aquí. Cal é a característica que fai que a presión humana lle afecte máis? Pois que crían nas nosas praias. E claro, que pasa nas nosas praias? Que teñen unha ocupación altísima. Tradicionalmente, hasta non fai moitos anos, as praias nos disfrutábamos delas no verán, ao final era xullo a agosto. Eso se compatibilizaba bastante ben coa píllara, que eles empezan a criar na primavera, o sea, en marzo, abril. Entonces, máis ou menos, iban aguantando relativamente ben. Que está ocurrindo agora? Que ocupamos as praias todo o ano, e máis estas das Rías Baixas, non? As do norte de Galicia aínda aguantan un poquinho máis, pero aquí temos xente nas praias pois en inverno, en primavera, no verán, todo o ano. Esa presión humana e o que leva asociado, non, o ser humano nas praias, pois moitas infraestructuras ao seu redor, actividades deportivas, lúdicas de todo tipo, mascotas, de todo isto é o que está afectando moi seriamente a píllara. Aparece recollido no Catálogo Galego de Especies Ameazadas como unha especie que está en perigo, é dicir, xa está considerada como unha especie que corre serios riscos. Que apareza neste catálogo, por exemplo, que implica de cara á súa conservación e recuperación? Bueno, no Catálogo Galego de Especies Amenazadas está como vulnerable, no Libro Rojo de España está como en peligro. Que implica, a nivel legal, varias cousas. Por exemplo, que as administracións competentes, neste caso é a Consellería de Medio Ambiente da Xunta, se redactou un plan de conservación da especie. É dicir, a nivel legal, ten recollidas unha serie de pautas que hai que seguir para intentar que a población non siga descendendo e se conserve, non? E que aumente. Aí están pautadas, digamos, e legislado o que se debe facer con ela e o que debemos facer os humanos nas divertimentos, non? No noso ocio, en esas praias onde cría, non? Que hai moi poucas praias que cría en Galicia, por desgracia. Non sei se lle gusta máis a píllara a Rías Baixas ou tamén se estende por toda a nosa costa, tamén as Rías Altas, parece que máis por aquí, non? Non sei. Pois non, é ao contrario. Máis hacia Rías Altas? A ver, temos moi pouquiñas píllaras en Galicia. Poden oscilar entre 80 e 88, non chegan nunca a 90 parellas reproducíndose nos últimos anos, estuvo un pouco peor incluso. Na provincia de Pontevedra, o sea, en todas as Rías Baixas, temos bastantes poucas, non chegan este último ano, igual non chegan nin a 12 parellas, 15 parellas que criaron aquí, o sea, vai bastante peor que na provincia de Coruña. Tamén é verdad que está relacionado non pola escasez de praias, nin porque haya mellores ou peores praias, sino que está máis relacionado porque hai máis actividade humana nas praias do sur que nas do norte, basicamente por eso. Temos boas praias, digamos, tendríamos bo hábitat para elas, pero estamos, digamos, como habitando ou insistindo moitísimo máis nas praias. Bueno, aquí na nosa contorna, na comarca do Salnés, hai unha praia en concreto onde estades a traballar precisamente coa píllara, que é a praia da Lanzada, no concello do Grove, unha zona, como ti ben comentas, con forte presión turística. No caso da Lanzada, que se fai para preservar que a píllara poida vivir ali e que poida convivir co ser humano? Bueno, todas as Salnés hai en 2 concellos onde hai playas con hábitats axeitados e que con cría, digamos, recente. Son 5 praias, 2 no concello de Sanxenxo, que sería Montalvo e Major, e 3 no concello do Grove. Sería a Lanzada, que a Lanzada é compartida entre os 2 concellos, Sanxenxo e o Grove, e as outras 2 praias do Grove sería Area da Cruz e Mexilloeira. Nesas 5 praias é certo que este ano criou solo en 2, ninguna de Sanxenxo, e na Lanzada sí, e Mexilloeira tamén. Que pasa na Lanzada?
Pois claro, é unha das praias máis famosas da provincia, con unha presión humana altísima e polo tanto con unha ocupación non só en período estival, sino en período todo ano, continuo, todo o ano. Que está pasando ali? Pois bueno, que hai unha presión importante humana que, vou dicir unha cousa, non é de todo incompatible. Non é necesario sacar a xente da praia para que poida reproducirse esta especie, pero sí hai que respetar certas cousas. Que se fai? Bueno, o propio plan de conservación da píllara xa indica varias cousas. Unha delas que se está facendo é facer o seguimento desde que comeza o período reproductor, que ven sendo desde o mes de marzo, localizanse nidos, localizanse parellas, unha vez que se topan os niños se protexen, fanse unha protección con un xaulón grande e con un balizador perimetral para evitar que a xente que vai á praia pois, non se acerque demasiado e eles poidan incubar. Pensemos que fan os niños no chan, a diferencia de outras moitas aves que fan nos árboles ou en zonas elevadas, a pillara non, pillara a niña no chan, co cual nos de forma despistada podemos tirarlle unha toalla encima e chan na propia área da praia, non ten que ser a zona de dunas, non? Pode ser tamén a propia área. De feito, fano na praia, na parte alta, eso sí, onde non chegan as mareas, pero antes de subirse a duna. Claro, preguntaba cheu pola praia da Lanzada, inda que hai esas 5 praias na comarca do Salnés, porque nas últimas semanas nas vosas redes sociais sí que estabades a poñer o foco, non? Nesa praia da Lanzada, e podíamos ver precisamente nesas publicacións eses balizamentos onde protexedes, onde pedides que a xente que respecte, non, a reproducción desta especie, non? Sí, hai que decir que é verdad que chamamos a atención sempre cando se aparece algunha amenaza nova, non, ou aparece algún atentado directo, e neste caso foi así, non? Por eso o publicamos, pero tamén é certo, e hai que decilo, que en xeral a xente respeta os balizados, non todos os anos, e son moitos os que levamos traballando con este tipo de balizamento, solo recordo un ano que algún camberros entraron a romper un niño. O sea que en principio é algo que hai que decilo, que a xente respeta en xeral. Que pasou neste caso? Pois digamos que os animales domésticos en estas praias de reproducción están prohibidos, non só en estas datas, non só polo tema de píllaras, o sea, non só pola fauna silvestre, sino tamén por salubridade en playas, non? Por tema humano. Están prohibidos os cans. E bueno, que ocurriu? Pois bueno, que sempre vai a xente, algún que se salta as normas, pois que vai cos cans á praia, o solta por ali e topamos un poliño que ainda non podía voar, pois cun ala rota. Entonces aí foi cando chamamos a atención de que isto non pode seguir así, nos quedan moi pouquiñas píllaras e vamos a acabar extinguindoas por culpa do ocio das nosas mascotas. Eso é algo que non ten lógica ninguna. Que a xente non se dá conta que, bueno, pensa no benestar quizáis do seu can, non se dá conta que, bueno, que en principio tampouco deberíamos levar en xeral os cans ás praias, non? Senón hai unha convivencia entre o resto de bañistas que estean ali, pero que neste caso, claro, se soltamos o can e deixamos que ande por onde el queira, pode acabar precisamente facendo cousas como que nos estás contando, non? A ver, claro, é certo, os animais todos teñen dereito a disfrutar, non? Pero hai que ter unha cousa moi clara. O primeiro que temos que facer como cidadáns e como sociedade avanzada é respetar as normas. Nesa praia non se pode levar cans, non? Por distintas causas, xa decía, non? Unha delas é esta, pola protección dunha especie en perigo. Entonces, partindo de aí que todos temos que ser como sociedade cívica respetar as leyes, despois é certo que todos os animais teñen dereito a disfrutar. Hai outros sitios, non? Tamén exactamente, pero cada un no seu sitio. Non podemos estar pretendendo darlle máis valor aos animales domésticos que aos silvestres. E non podemos pretender que un animal doméstico teña máis dereitos que un animal silvestre. E de feito, no Concello do Grove, un pouco por dar unha alternativa, se habilitou unha playa canina. O sea que a 5 minutos en coche da praia da Lanzada hai unha playa canina, que lle pode dar esa alternativa a esa persona que quere levar o seu can á praia. E ainda así, a xente, pois eso, se salta as normas, non? Entonces, por eso digo eu que hai que pensar en todo. É unha postura un tanto egoísta, non? Dos propietarios dos cans, de que o meu can que disfrute e me dá igual o resto dos animais, non? Pois é o que queremos chamar a atención neso. Mira, nunha desas imaxes que publicabades nas vosas redes sociais denunciando precisamente este caso que nos estás contando, vemos a unha axente da Policía Local, creo que neste caso do Concello do Grove, porque isto aconteceu xa no Concello do Grove, ainda que foi na Lanzada, non? Falando, non, co dono, neste caso do can, claro. A pregunta vai un pouquiño pola sintonía que tedes no voso caso, por exemplo, coas administracións,
coas forzas, neste caso coa policía local, se vos sentides arroupados neste traballo conxunto de cara á protección neste caso das píllaras. Bueno, nós somos unha ONG científica e de conservación, entonces sempre vamos a ir da man das administracións, non? Porque as competencias son deles e as autorizacións son deles, sobre todo cando se traballa en especies protegidas. Pero é certo que sempre demandamos máis. Entonces, para nós foi algo positivo que a propia Consellería de Medio Ambiente aprobara o plan de conservación da píllara, e os axentes ambientais veñen para a praia de vez en cuando, visitan e controlan que se cumplan as normas, os vixiantes de medio ambiente fan o mesmo, e a Policía Municipal do Grove tamén colabora. É certo que nós sempre pedimos máis, porque ao final están moi limitados, sabemos como son os concellos costeiros, turísticos, con unha población altísima nestas datas, e non dan abasto. Hai unha policía, pois, un número X de axentes, que moitas veces os chamas e están en 1000 fregados e non chegan pois, unha hora máis tarde, non? Entonces, sí colaboran, pero sí que insistimos en que se aumente, non, a presencia deles vixiando estos espacios, non? En todos os ámbitos, Policía Municipal, porque as competencias non son só deles. Policía Municipal, axentes de medio ambiente, vixiantes de medio ambiente, Garda Civil do Seprona, digamos, tamén teñen competencias de medio ambiente, o sea, todos esos corpos colaboran, pero sempre insistimos que hai que pedir iso un poquinho máis. Bueno, pues te parece non nos centramos só no caso das píllaras, falamos antes de problemas relacionados co cambio climático, a presión do ser humano aquí nas Rías Baixas, no voso campo de acción. Que outras especies tamén están, bueno, en risco de extinción ou en perigo por culpa destes factores? O cambio climático ou o clima en xeral afecta a todas as especies. Xa non só de aves, falemos de todo. Nos afecta aos humanos, que vamos a pensar pois, de insectos, de aves, de mamíferos, de todo. O sea, afectanos a todos. Que ocorre co clima? Cando o clima vai mudando de unha forma lenta, dalle tempo a adaptarse. O que falábamos antes, de que a mellor se desplazan a outras zonas, e onde hai unha sequía moi pronunciada, pois van a outras lagoas e crían aí. Que está ocurrindo últimamente? Pois que os cambios son tan bruscos, son tan de un ano para outro, que esa adaptación non será, é imposible, non lles dá tempo a adaptarse. Entonces, nos estamos notando nos dous períodos importantes, por exemplo, de aves, que é o de parte reproductiva, primavera, verán, e parte invernante, que acolle todas as aves invernantes do norte europeo, que cambiaron moito. Por exemplo, nos anos que levamos estudiando as aves invernantes, pois nos damos conta de que hai moitas aves que están deixando de vir a pasar o inverno aquí, ou que veñan en períodos moitísimo máis cortos. Hai patos que viñan antes do norte de Europa, escapando dos países nórdicos, por exemplo, do xeo, que xa non baixan tanto. Por qué? Porque o clima lá non é tan duro. Entonces notamos eso, que hai menos especies de aves norteñas que poidan vir aquí a invernar. De todas formas, varía moito en función da especie que falemos, non? Hai outras especies que siguen coas súas migracións, que a mellor nas súas zonas de cría lle vai mellor, que aquí fixemos unha boa labor de protección en algún espacio e está aumentando lixeiramente, outras que van a menos. Hai cambios continuos, non? De aí o facer estudios a longo plazo, porque iso é o que nos vai a dar a pista realmente como vai. Bueno, botándolle unha ollada tamén a vosa página web, vexo que tamén tedes campañas de concienciación sobre o lixo que, por desgraza, topamos nas praias, nas cunetas, no medio do monte, en calquera recuncho, hai refugallos por todas as esquinas. Neste caso, claro, cando se fala de, por exemplo, lixo, moitas veces vénsenos o problema a mente, o problema do lixo no mar, de como afecta aos peixes, non? Que comen esas, por exemplo, os microplásticos, non? No caso das aves, como lles afecta a presenza do lixo nos distintos puntos? Pois da mesma maneira, se estima, fíxate, o que digo, se estima que morren en torno a 1 millón de aves mariñas por culpa dos plásticos no mar, ao ano. E son estimas sempre a baixa, porque isto, ao final, ter datos moi concretos é moi complicado. E como morren, como lle afecta? Pois de distintas maneiras. A moitas aves lle afecta simplemente por engancharse, por quedarse pois imagínate unha gaivota que se topa unha bolsa flotando no mar, que baixa a mirar a que é, son curiosos os animales tamén, a veces pensan que é comida, se engancha na bolsa, e a bolsa aí con agua non é capaz de volver a voar, queda aí liada e acaba morrendo, de fame e de frío. Outras veces por atragantamento. Sí que cachiños, as bolsas vanse rompendo, que falábamos, vanse convertindo en partículas de plástico máis pequenas cada vez, as tragan, pode haber atragantamentos, pode haber obstruccións intestinais, tamén se dá bastante a menudo.
E pode haber que unha terceira causa importante, o vimos o ano pasado con unha píllara, que se enganchan e que se lían en pequenos cordeles, tanzas destas de sedales de pesca, e tivemos unha píllara que hubo que rescatar que estaba liada ali nun manoxo de cordeles. O sea que hai moitísimas causas que lle afectan aos animales, as aves. Bueno, unha das misións tamén de SEO é traballar para que se preserven, para que se collen os espazos naturais. Supoño que tamén loitar para que se vayan recuperando espazos que estaban degradados ou que tiñan anteriormente un uso por parte das aves e que agora non o teñen, non? Nese sentido, como traballades vos? Bueno, dentro de SEO, insisto, somos unha ONG científica e de conservacionista, non? E aí temos moitísimos ámbitos de traballo. Pensemos que no mundo da conservación hai que traballar de forma directa, no campo, no terreo, e de forma indirecta con administracións e con educación ambiental, al final con divulgación científica, ¿no? Que é a base, ¿no? Para que a sociedade o valore. En conservación directa, digamos, pues fanse de todo tipo. Aquí, por exemplo, firmamos un acordo de custodia do territorio co Concello do Grove, onde se declara reserva ornitolóxica de SEO BirdLife, un espacio natural grande, que xa ten outras figuras, non, de protección a nivel europeo e nacional, e aí facemos traballos pues, de todo tipo, de eliminación de especies exóticas invasoras, que é unha gran amenaza ahora mismo para a natureza, o que dixeches ti antes, de limpeza de lixos, de plásticos, tanto na costa como nas zonas de interior. De actividades, por exemplo, de aporte ou axuda ás aves aportándolle niños artificiais, que máis? Traballos de marcaxe, de anelamento para que podemos seguir, para que podamos estudiar como se moven as aves, o sea, todo tipo de actividades que te podes imaginar as intentamos aplicar sempre cando tamén teñamos medios, non? E colaboración por parte das administracións. Se te parece, agora imos ata Pontevedra porque ali están traballando, comezando a traballar na recuperación da Xunqueira de Alo, un espazo moi degradado dende hai moitas décadas, con ese parque de maquinaria, con esa imprenta provincial prácticamente non, en riba da marisma, agora estáse recuperando iso. Supoño que é un bo espazo para vos poder agora facer moitos estudos, moitas análises e moito seguimento conforme se vai recuperando ese espazo de como as aves e o resto de fauna tamén volve, non, a ocupar un espazo que lle foi roubado, non? Sí, unha pena, aí se fixeron recheos inmensos e bueno, incluso o proxecto inicial era aterrar toda a marisma, senón menos mal que se frenou a tempo. Respecto a ese proxecto concreto de eliminación das naves da Diputación, da zona non me conozco o proxecto en profundidade, 4 cousas que vin en prensa e tal, pero non coñezo o proxecto final, non que se pretende conseguir aí. Si se pretende regenerar o espacio natural original, é dicir, volver á marisma, sería o ideal, Non sei, non teño claro que ese sea o obxectivo deste proxecto. Sei que creo que a demolición xa está feita, se está agora con algo de capa vegetal, de movementos de terras e todo isto. Non sei hasta que punto se vai a pretender recuperar a marisma. Igual que polo pouco que leín do proxecto, se pretende un pouco crear unha especie de parque urbano, non? Non sería a mellor das solucións, polo tanto, para que as aves volvan a ocupar ese espazo, claro. Claro, ou polo menos non vamos ese obxectivo non vai buscar as aves orixinais. Ao mellor fomentamos outro tipo de aves, as aves máis urbanas, de parques e xardíns, que tamén hai un grupo de aves que se acercan aos nosos parques urbanos. Pero, desde logo, as aves que habitaban aí na marisma non se van a recuperar se non regeneramos a marisma. Claro. Entonces, non teño unha opinión en profundidade ese proxecto porque non mo conozco en profundidade. Bueno, pues ainda estamos a tempo que a quen corresponda que tome nota, non? Que pense tamén nas aves que poden ocupar ese espazo. Estamos xa rematando, pero queríache preguntar un poquinho tamén por cousas máis do voso colectivo, da vosa ONG. Por exemplo, a xente que este interesada ou preocupada polas aves, que ten que facer para botarvos unha man? Supoño que tamén teredes como unha rede de voluntariado que pode tamén colaborar convosco, non? Sí. Bueno, somos unha ONG ademais grande, entonces a nivel de, non só aquí, estamos agora falando do noso territorio, non? Pero non só en Galicia, SEO BirdLife traballa en toda España e incluso estamos a nivel mundial, non? Con presenza en 120 países. Sí, a nivel voluntariado traballamos,
unha dos focos onde centramos moita atención en abrirnos ao público, non? E entonces organizamos actividades desde introducción ás aves, simplemente que a xente vaya coñecendo as aves para ao final collerlle cariño e ao final axudar na súa conservación, que sería o objetivo final. Ese tipo de actividades abertas e de excursións, de salida ao campo para coñecer aves, facémolas todo ano, o sea, todos os meses do ano, excepto agosto, organizamos unha salida gratuita e aberta para todo o mundo. E a maiores, temas de voluntariado sí, para proxectos concretos, por exemplo, cando estamos iniciando o proxecto da Píllara tamén, pues abrimos a voluntarios, explicando un pouco cal é a labor no que hai que facer na praia, e porque hai unha labor simplemente de seguimento, hai que facer ese dato científico, hai que telo, de cantas parellas entraron, cantas parellas criaron, cantos poliños naceron, cantos sobreviviron, cantos chegaron a voar, e todo eso é un proceso de 6 meses prácticamente nas praias. Entonces aí nos abrimos moito a voluntariado tamén, claro, en este caso é un proxecto que non temos financiación externa, o sea, facémolo pois con traballo voluntario. Unha desas últimas saídas, non sei se foi a última que fixestes, foi a zona da Serra do Suído, supoño que hai tamén, ademais de estar pois en contacto coa natureza, tamén tarefas de observación, identificación e tamén un poquinho explicarlle á xente, non sei se a xente que soi participar neste tipo de saída xa coñece un pouquiño, xa vai algo preparada ou comeza dende cero, tedes que explicar con todo detalle toda a vosa actividade. Sí, hai de todo. Nas saídas hai xente nova que empeza de cero, que é o primeiro día que aparece ali, e despois hai xente, bueno, pues asidua, non? Que repite e que insiste. Sí, pero sempre intentamos adaptarnos a, digamos, a xente que menos coñece, claro, a xente que empeza. E é certo que non só falamos de aves, ao final falas de aves, falas do ecosistema onde estás en ese momento, da importancia dos hábitats desos, de cales son os valores naturais, cales son os seus problemas de conservación tamén. Bueno, falas un poquinho de todo, non? Darlle un pouco esa imaxe xeral á persona que sale para que se faga unha idea do que temos ao noso redor. Bueno, pois moitos dos valores dos que estamos a falar tamén se poden vivir, por exemplo, en riba dun barco neste concello. Temos o Playa de Sanxenxo que permite pois a veciños e visitantes coñecer as artes de pesca tradicionais e tamén pois descubrir en detalle todos os recunchos das nosas rías. Vamos ver de contado unha reportaxe arredor deste proxecto que se chama Mariñeiro por un día, pero antes teño que agradecerlle a Gustavo Ferreiro a súa visita dende a Sociedade Española de Ornitoloxía en Pontevedra e rematar, Gustavo, brindando, como facemos sempre aquí no programa, como non, con Martín Kodax. Moitísimas grazas pola túa visita. Saúde. Me ha impresionado mucho lo del pulpo, porque nunca había cogido un pulpo en vivo, así que lo típico esto de las ventosas, que te dicen, no, que se te pegan las ventosas, es verdad, es como si te pegaran. El rato que estamos aquí, que todo lo que nos comentan ellos, las experiencias que te están contando, el contacto con lo que hacen día a día, la verdad es que es algo diferente que no hacemos todos los días cuando vamos por ahí a la playa o por ahí, ¿sabes? A actividade de Mariñeiro por un día consiste en que poida o cidadano ou calquer veciño ou turista que se acerque a disfrutar dunha xornada de pesca sin variar nada, todo interactuando con diversas especies que veñen, como son estrellas, fundamentalmente o pulpo, que é a nosa estrela. Facemos un pouquiño un percorrido sobre o que era antes o Porto Pesqueiro, como interactuamos e convivimos perfectamente co novo Porto Deportivo, bueno, xa leva 19 anos. Empezamos por aquí, terminamos o mellor en Cabicastro, Area, recorremos todo, é un lugar, e bueno, como podedes ver, non hai que ir moi lexos para que o noso mar nos dea fruto, non? É fundamental explicarlle aos nenos que temos un mínimo, unha talla de 1 kilo, e explicarlle que para que haya un futuro polvo temos que tirar os pulpos pequenos, canto pesan.
Nécora recollemos algunhas, si está boa, si é femia non, si está chea, e claro, como non, tiramos varias que estaban floxas, podíanse coller, tiñan talla legal, e bueno, eso hai que explicar aos nenos para que se conciencien nun futuro de que ten que haber un consumo responsable e hai que tirar os alevíns pequeñines non. Este obxectivo é diversificar un pouquiño e baixar a presión pesquera tamén sobre o mar, porque desa maneira nós actuamos menos, porque non podemos ter os mesmos útiles no mar ou manasas, entón isto axuda un pouco a contribuir, a parte de enseñar como non, porque nos gusta enseñar o que non facemos día a día, que nunca se pudo facer hasta ahora. Nos ha impresionado mucho que van unidas una a una y las tienen que ir tirando en orden porque si no se hace una pelota de la leche. Y están muy bien recogiditas, como ves, y tiene que volverlas a tirar en el mismo orden, porque si no, se lía. E despois, aí a determinada hora do día, o principal tamén, como non, disfrutar deses, bueno, pois, nécoras e pulpos que lle damos para que vayan totalmente comidos, con 2 nécoras por persona, e pulpo hasta que dice non quere máis, incluído un miño da terra. Que no lo dude mucho porque es algo que no se... Yo creo que es una experiencia que no hacemos a diario y que es muy recomendable, sobre todo a ellos les encanta. Bueno, si te gusta un poquito los animales, el mar, la pesca y tal, pues muy bien. Y ahora se supone que además nos van a dar bien de comer. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Pois aquí estamos de volta no Verán, Verán. Facemos agora a parada nun dos eventos máis multitudinarios da nosa contorna, a Romería Vikinga de Catoira. O desembarco vikingo non defraudou e congregou a numerosos asistentes na contorna das Torres do Oeste, a gran maioría vestidos e pintados como a ocasión o merece. Finalmente, os vikingos conseguiron desembarcar, aínda que non sen diferentes problemas. 6 barcos cun 120 tripulantes tiveron que enfrontarse ás correntes do río Umia e coa marea baixa, que, bueno, fixo que algúns deles acabaran embarrancados na lama. Xa en terra, no recinto, os bárbaros deixáronse notar cos berros e as súas espadas, enfrontándose a todo aquel que se lles puxese por diante. Esta 63 edición deixa moi bo sabor de boca en Catoira, con multitude de propostas para todos os públicos e unha ampla participación. Ou, por exemplo, teatro para a rapazada ou a Vikinguiña, cun concerto de Paco Nogueiras. Tamén moita música coas actuacións de Luarna Lubre, Celtas Cortos, Daqui da Ría ou Lontreira. E tamén moita festa en Ribeira, capital do Barbanza. Encheuse durante 5 xornadas de moitísimos eventos nas súas festas do verán. Por ali tamén estivo, como non, a nosa compañeira Matilde Vázquez. Que tal, Dani? Aquí estou, e xa me podes ver que estou animadísima, e que mira como está isto, cheiño de cousas. Eu xa non sei en cal me vou montar. Mira, temos aquí as mellores atraccións, as mellores orquestas, a mellor música tradicional, e que as festas de Ribeira son as mellores. Dirías que as festas do verán de Ribeira son festas agardadas polos ribeirenses? Por suposto, ademais atrae moita xente, hai moita xente de fora, e a verdad que sí. Como están indo as festas?
Bueno, pois a verdade é que están indo xeñal, non? Xa vemos a vida que teñen as rúas, ategadas de xente, balbordo, música, danza tamén. Son tremendamente agardadas por os máis cativos, pero tamén polos adultos que queren pasar uns días de troula con estas boas temperaturas que temos. A mí me gustaría saber, o alcalde tivo tempo para disfrutar ou tivo que andar moi apurado? Ben, pois a verdade é que son días moi intensos, pero sí que saquei tempo para disfrutar coa familia, sobre todo cos meus sobrinhos. Aquí seguimos nestas festas de verán de Ribeira. Neste momento unha mostra de música e danza tradicional xusto por detrás de min. Imos a ver como sona isto. Isto é a mostra de música e danza tradicional de Ribeira, que sempre celebramos nas festas do verán, como parte do programa. Hoxe van a actuar 7 grupos, porque o que facemos é unha pequena mostra, 2 ou 3 temas cada unha, para que tampouco non se faga moi largo o festival, dura alrededor dunha hora e media, para que non se nos vaya máis longe do comezo da orquesta, que comeza ás 12:30 e tal. Ao final, o orixe e dixéramos a idiosincrasia da nosa festa, da nosa romería, é a nosa propia cultura, que é a música tradicional, e polo tanto non podía faltar na programación das festas. Que vos están parecendo as festas? Bueno, as festas ven como sempre, como todos os anos, que temos neve para o ano. E logo? A ver onde van, que aquí non se van a poder celebrar. Pero entonces haberá que aproveitar este ano logo. Estamos aproveitando a tope. E que é o que levas, que vexo que ves aquí todo cargado? Regalos aí da tómbola del cubo. Tocou, non? Tocou. E daqui para a orquestra? Daqui para a orquesta, para ver os fogos. Ah, tamén. É que hoxe é un día importante. Hoxe é o día máis importante. Bueno, chicos, vos pasade moi ben. Gracias, igual. O tempo acompañou, pero un pouquiño de vento fai. Podría ser peor. A ver, a mí me gustaría saber de onde é. Son de Valga. E que tal, que se está parecendo este ano? Pois, a verdad, aquí hai festas todos os días. Desde junio hasta terminar agosto. Si non é un fin de semana, é outro. É outro, exactamente. ¡Viva las festas do verán de Ribeira! La gente tiene que venir a Ribeira porque Ribeira es lo máximo. Alegría, felicidad, buen rollo, diversión, todo. Fiestas, orquestas y todo. A ver, chicos, ¿vosotros de dónde venís? Del País Vasco. Sí, hemos venido solo por las fiestas. ¿Y qué te está pareciendo? Muy bien, muy bonito, buen ambiente, todo muy bien. ¿Es la primera vez que estás en la fiesta? Sí, la primera vez. Y aparte veo que incluso con muletas, Coja. a la pata. Hay que disfrutar. Nestas festas do verán de Ribeira hai xente de todos os lados, non? Porque vos de onde son? De Estados Unidos, de Nueva York. E unha persona de Nueva York, de Estados Unidos, non se pode perder estas festas, ou si? Claro que no, ¿eh? Todos los años. Terminando hoy hasta ver los fuegos. E o próximo verán veremos vos aquí? Sí, siempre, todos los años. Bueno, este 2023 está sendo un ano moi especial para airiños de asados no concello de Rianxo. O grupo de teatro afeccionado Decano de Galicia celebra os seus 90 anos de vida e precisamente estamos ás portas de toda unha celebración que van ter esta mesma fin de semana alá en Rianxo. Recibimos aquí no Verán a Amantia Coello, a directora do grupo, e tamén a Merchi Rodríguez Pimentel, actriz de Airiños. Que tal? Moi boas, benvidas as dúas. Bueno, antes de nada, parabéns por eses 90 anos de vida que se di pronto, ni máis ni menos o grupo de teatro afeccionado máis antigo de Galicia. E como dicía eu, temos unha intensa fin de semana no concello de Rianxo e en concreto na Carballeira do Cura en Asado, se non me equivoco. Que ides facer este sábado logo para celebrar ese 90 aniversario? Pois imos facer unha romería ben grande, con un roteiro teatralizado, con xantar popular para quen queira vir e con actuacións. Temos a Edolado, a Esther Carrodeguas e Esperanza Mara, Kiko Cadaval vai dar o pregón, Silva Redonda vai amenizar o roteiro e vai estar aí na sesión vermú.
sorpresas de Teatro Airiños que nos guardamos. Deixome alguén? Creo que no. Ese sería o gran titular, pero que agora imos ir analizando este programa polo miúdo. Por exemplo, se os parece, comezamos por ese roteiro, porque eu cando preparando a entrevista vin a información, pareceu moi curioso, porque é un roteiro precisamente pola parroquia de Asados en puntos emblemáticos ou simbólicos precisamente, non, para o vosso grupo, onde explicaredes que pasou, non, nesa localización, non? Como vai ser? Pois como xa sabemos, 90 anos xa para que comezamos o ano 33 e alá no ano 33, da man das misións pedagóxicas da República, chegou o Teatro Airiño a Asados e a partir de aí empezouse a representar, se vos podedes imaginar, nos pendellos da aldea, non? E os ensaios eran nas casas particulares, na casa do director de Ramón Pimentel, que era sastre, e entón o próximo sábado ás 11 da mañán comezaremos un roteiro por eses lugares tan singulares. Igualmente de onde naceu, que foi do Partido Galeguista, pararemos na casa de Ramón Pimentel na Sastrería, que era, logo baixaremos a un sitio máis emblemático que era o Pendello, onde se facía onde era o Corral das Comedias, e logo, contando outras anécdotas, facemos unha pequena camiñata hacia outros lugares onde aconteceron outras moitas anécdotas que están escritas aí no libro e que nos teatralizamos. Entón, bueno, comenzamos ás 11 acompañados dos gaiteiros de Silva Redonda e parando en cada lugar e animamos a todo o mundo a que veña ás 11 da mañá ali en Asados a Rincán. Claro que si, temos tamén, como decías Amantia, ese pregón de Kiko Cadaval. Non sei se xa sabedes por onde pode ir a súa intervención. Non sabemos, pero Kiko Cadaval é amigo da familia Airiños desde fai moitísimos anos e, bueno, pois como é Kiko, seguro que fai algo estupendo, maravilloso, divertido e con cariño. Bueno, como xa nos comentabas tamén, despois dese xantar popular no que vai haber de todo un pouco, como ten que ser nunha boa romaría, temos varias actuacións, parte teatro, parte musical, non? Unha mestura de teatro e música, dende logo, para divertir a todo o mundo, non? Correcto, vamos ter pequenos sketches feitos por Teatro Airiños, un máis histórico, no que de feito vai actuar o que foi o terceiro director de Teatro Airiños, que é Xesús Santos, que é unha figura fundamental na historia de Airiños e no libro que citou, que logo falaremos, Merche, ou nos dous, ele é tamén, como digo, a memoria viva de Airiños, non? Empezou no 1956 como actor, e logo no 98 tomou o relevo a Ramón Pimentel. El vai actuar, isto é unha sorpresa que desvelamos así para todos, sí, cunha peza que el mismo adaptou sobre Valle Inclán, pequeniña, con outro actor máis novo, con Manuel Morán, e logo vamos a ter a unhas gatas estupendas, e a Esther Carrodeguas, como decía, e Esperanza Mara, que nos farán algo máis musical, supoñemos, pero bueno, hai sorpresas aí, e rematamos con Aldo ao lado, o seu espectáculo. Bueno, a velada ben completa, imos agora cunha pregunta un tanto máis para reflexión. Merche, pregúntoche a ti, que xa levas uns cantos aniños en Airiños, que supón para ti e para o resto de actores e actrices, por exemplo, darlle vida a este presente, tamén encamiñar ao grupo cara ao futuro e participar tan activamente neste 90 aniversario? Bueno, o dar vida cara ao futuro é unha responsabilidade que, bueno, eu podo decir que a nivel personal lle dou moitísimas voltas, porque é algo que nos corresponde ás que estamos agora aí, non? Que supón, pois non sei, algo que aporta a un como traballo comunitario nestes tempos en que todo é tan individualizado, e traballar en comunidade, creando un espectáculo, chegando ao seu remate dunha maneira satisfactoria, porque non sempre quedamos contentos, non? Baixo a dirección de Amantia, ahora que sempre estamos hasta o final a ver como sale, e sempre sale ben, que supón, non sei, unha satisfacción, salir cada 2 días á semana un ensaio. Eu sempre digo que os ensaios pode que sea o que máis me gusta, logo os espectáculos tamén, non? Pero os ensaios son maravillosos. Ti estás con calquer problema da vida cotiá e chegas ali e que el problema durache un cuarto de hora, porque ao momento xa estás en outro mundo. Entón, eu empecé con 15 anos, logo de que Airiños empezou xa nos 80
un pouco máis libremente a poder traballar, sin censuras. Eu aí empecé e pareceume extraordinario facer parte dese elenco do que eu vía pasar cando era pequena, que vía a xente ali facendo teatro desa maneira. Pareceme maravilloso. Supoño que tamén moi gratificante, non? O apoio do público, por suposto, de todos os rianxeiros e rianxeiras. Pois como anécdota contoche, non? Nos, cando estreamos, facemos 2 representacións. Chegamos a facer 3 no Auditorio de Rianxo. E logo empezouse a dar un tempo para que foran coller as entradas, porque se facían unhas colas tan grandes que había os técnicos de cultura andaban un pouquiño moscas coa xente, porque a xente repetía, iba o primeiro día, iba o segundo, e se había un terceiro, pois iba, non? E falamos dun aforo de 300 persoas. De 300 persoas, sí. E entón, pois, sí, vamos, sí que temos o cariño do público, está o que a parroquia, o teatro está tan normalizado que nós estamos ali ao lado da igrexa e a xente vai para a igrexa e nos pedimoslle que nos veñan a ver o ensaio xeral, como ocorreu algunha vez, e ao salir da misa víndenos ver o ensaio xeral. Sí, está normalizado, está moi normalizado, é maravilloso. Moito público nas representacións, lóxicamente, tamén nestes actos deste 90 aniversario que estamos a celebrar, porque o desta fin de semana non é a primeira xornada conmemorativa que se organiza en Rianxo. Houbo xa actos, creo que polo mes de abril, se non me equivoco, e despois tamén estades traballando en outras cousas para o mes de outubro, que a fin de contas xa non queda prácticamente nada. Neste caso é unha exposición con traxes e escenarios ou partes de escenarios de representacións do grupo ao longo de toda a súa traxectoria, para ir xa abrindo boca e preparándonos para este mes de outubro que se vai poder ver nesta exposición. Pois decidimos facer como 3 grandes bloques, non? Como ben dixeches, en abril fixemos as Veladas de Primavera, que é un festival de teatro cultural que facemos na propia parroquia de Asados. Logo temos este sábado a Gran Romería, e en outubro efectivamente vamos a ter, por un lado, unha exposición centrada no vestuario, pero tamén poderemos ver documentos, cartaces, cousiñas, pedazos da historia de Airiños, porque no seu arquivo hai elementos increíbles, o sea, hai cousas datadas de fai case un século hasta, non sei, unha versión original, a primeira edición dos Vellos non deben de enamorarse do libro, ou libros traídos alén do Atlántico no seu momento durante a dictadura por un dos fundadores, que de feito foi a avó e logo sogro de Santos, de Xesús Santos, o sea, a avó da filla de Santos, de Mari, que actualmente facía de anduriña, levaba de estranxis os libros dun lado para outro, el iba en barco e traíos. Bueno, eso, el bestiario. Logo vamos a hacer a gran estrela, que estamos preparando unha adaptación moi especial dos Vellos non deben de enamorarse, que vai ser As Vellas non deben de enamorarse, aberto a unha reinterpretación actualizada en clave de xénero, de identidades, de orientacións sexuais, o sea, vamos a revolucionar un pouco ese texto. Diso vou che preguntar despois porque introducía antes, Merchi, esta publicación que temos aquí os nosos pés, Airiños, 90 anos de Teatro do Pobo, podes collelo, aí está esa publicación. Contanos un pouquiño que se recolle neste libro. Pois neste libro, que tamén en outubro vai haber unha presentación en Rianxo, ainda que fomos facendo, xa estuvemos na MIT de Ribadavia, na fundación, na casa, na xornada de festa da fiestra aberta, abrir as fiestras da Casa Museo de Rosalía de Castro, bueno, máis sitios, os que lle agradecemos a todos que nos conviden. Este libro complementa a este, que se fixo polo 75 aniversario, e conta, por un lado, a historia de Airiños, levando a actualidade, tamén outras accións que ten Airiños, porque, como falaba antes, a parte comunitaria que decía Merche é moi importante, desde pezas pedagóxicas que se fixeron con Esther, as participacións na romería de Barbantia, en Boiro, polas letras galegas, ou o que veña, non? Entonces, está formado como por 2 grandes bloques, por un lado, historia, e polo outro, uns anexos gráficos nos que se recolle unha escolma de cartaces, fotografías das propias actuacións, que hai fotografías desde o 1950 e antes, e hemeroteca, porque Airiños ten unha hemeroteca moi grande, que eso tamén é importante para... Deixamos, sí. Deixamos, unha hemeroteca moi grande que importa para estar, non? Para poder revisar e analizar todas estas cousas. O libro está escrito por min, por Xesús Santos,
e Miguel Silva, que tamén axudou moito na parte de corrección. A portada é de David Cuence, que é un artista da contorna. De feito tamén, bueno, xa salto de tema, que é a colaboración cos artistas plásticos, pero temos aí que estrenamos camisolas que o sábado poderedes adquirir. Imaxe, non? Pimpinela, sí, está feita por Nove Noel. E por último tamén conta cun prólogo de Anxo Angueira, que para nós unha honra poder contar con semexante personaxe, no? Que nos abra o libro. Vale, como nos dicías, pois a historia tamén se recolle, a historia do grupo, unha historia que xa nos avanzaba antes. Merche comezou no ano 33, un ano ou unha etapa, digamos, complicada para todo en xeral, pero máis para facer, entendo eu, teatro, e ainda por riba en galego. Nesta publicación, como en tantas outras actividades, tamén divulgades esa historia e, sobre todo, eses inicios tan complicados e falando galego, non? Por exemplo. Sí, sí. A ver, contanos, Santos, bueno, no libro está que era todo un reto ser quen de que che deran permiso para representar en galego e que, bueno, pois non che puxeran trabas. E cantas veces ensaiaron todo o inverno intentando representar, e logo chegaba o día e non lles daban permiso para representar, non? E bueno, nós a verdade é que estamos moi orgullosos porque a día de hoxe a vista está de que non seguimos un pouco na teima, non? A lingua non foi para diante, foi para atrás, entón sí que creemos que ainda estamos con unha loita bastante importante en ese tema, pero foi recordar todo o que fixeron eles e que seguiran todos os invernos ensaiando para logo representar a un grupiño de personas nunha casa, e logo viña outro grupiño para volver a ver a mesma obra, esta ansia, estas ganas de facer igualmente, levar a cultura á aldea e ao pobo, non? Claro, que ten moito mérito, non? Sobrevivir a unha ditadura facendo, non? O que facía Airiños, non? Aí vamos, porque o mellor no 33 hubo aí un momento de apertura, non? Hasta o 36, de feito nace no seo do Partido Galeguista, e unha das súas señas de identidade era transmitir e aportar, non, en galego. Non era fácil conseguir os textos en galego, de feito hai moitas anécdotas, como por exemplo había un ou dous libretos completos, o resto dos actores e estas reliquias están en airiños de moitas pezas. Cada actor tiña solo o seu personaxe mecanografiado, ¿no? Entonces iba a ser... Bueno, hai moitas anécdotas e logo, efectivamente, nos 40 anos de dictadura foi resistencia, foi loita, non era só amor ao arte. Claro. O sea, non era algo baladí enfrentarte a facer isto, e eso está aí tamén recollido, esa evolución, esas... Hubo multas, hubo... Non sei, foronse cristalizando incluso co paso dos anos, non quero decir odio, sino o rexeitamento das institucións para poder... De cara a Airiños, de cara a Airiños. Hai unha anécdota que eles intentaron representar os vellos non deben de enamorarse, logo de representarse estrearse en Argentina, e non se lle permiteu aquí porque Airiños estaba focalizado, non? Cada vez que iban pedir permiso, a resposta era pero non tenéis obras en castellano, pero que manía de representar en gallego, non? E entón, cando se representou Airiños por primeira vez, representou na Cantiga Segarimos no 75 en Compostela, que estaba máis á vista, e sin embargo Airiños tiñan rexeitado o de poñer o de poder representala. Sí, e hasta o 83 era un pouco un foco. Non o conseguiu. Hai outras obras, como as que decía antes Merche, que hasta 3 veces se montaron e non se deron representado. O sea, hai actores que nunca puideron no pobo chegar a representar despois de ter ensaiado, non? Representar a nivel de ir a un teatro, logo as cousas facían. Un palco, claro. Sempre se fixo todo, non? Ao final, que era importante tamén. Pero quedaba mellor máis na parroquia, non? Nas aves. Mira, creo que non foi ata a chegada da democracia cando por fin Airiños representou os vellos non deben de enamorarse. Dende aquel momento, dende que recuperamos bueno, desde que chegou a democracia a España, como foi evolucionando Airiños ata este 90 aniversario? A voz da experiencia, non? A voz da experiencia. Eu sei non as letras. Sí, bueno, efectivamente, o sea, eu sempre digo que un agasallo que me trouxo a libertade e a democracia foi eso, non? O centro cultural, no cal, ali se movían cousas que nós non sabíamos dela, non? Porque eu, aínda que a ditadura acabou cando tiña 10 anos, realmente non traías vías que le representaban, pero non era tan aberto, non?
E entón, efectivamente, aí empezas a mover e a representar. Aí, cando empezamos, tiñamos un local que onde ensaiamos con un escenario e efectivamente se daban dúas funcións, unha para os socios e outras para os non socios que tiñan que pagar. Entón aí xa se empezaron a representar, xa andábamos polas parroquias ali, incluso algún outro concello e tal. E bueno, logo houve unha época que evidentemente a vida che ven, te casas, a familia, non sei que e tal, e entón pois xa non houve unha temporada que non, pero eles seguiron representando. E logo cando eu volvín, cando volvín xa outra vez definitivamente, que foi no 11, foi cando un día, bueno, o ano anterior eu volvín porque Santos moi sabiamente el día que bueno, que o grupo se iba afloxando, que non había xente nova, e entón o que decideu foi volver a representar os vellos e chamar a xente que no 83 estuveramos nos vellos. Un bo efecto chamada, sen dúbida, sí, non? E tuvo un efecto chamada e aí fomos todos, non? Aí fomos todos. Entón, despois de que se acabou esa época, un día Santos díxome, Merchi, había que buscar un directora profesional ou semiprofesional, a ver que nos atende. E un día eu, pois, preguntei a Esther Carrodegua se ti estarías disposta e dixo, pois sí. Entón ela veu e empezou outra etapa. Aí xa empezamos a facer as cousas como esta xente máis nova fai, que si focos, que si son, que si música, aquí xa empezou a ser... Que si quitaron a figura do apuntador, que porque esta é unha anécdota que chegou no 2011, conta no 2012, sí, fantástica. Moi habitual no teatro afeccionado, non? Custounos, sí. Porque... Pero reivindicaban a conta as anécdotas. Un día Teresa, cando se quedou en blanco, unha das compañeiras se quedou en blanco, e entón berrou, reivindico a figura do apuntador. Pero non volveu o apuntador ao lugar, onde sempre estamos aí un pouco pendentes por si acaso. Pero sí, a cousa empezou de outro xeito e hoxe acadamos, creo eu estou moi feliz de acadar bueno, unha representación non profesional, pero con uns tintes bastante xeitosos. Vamos, temos xente que traballa moi ben e que moi boa. E eles traballan, hai un compromiso e unha pasión que é fundamental para que este proxecto sobreviva 90 anos. Non sei se é que a xenética se modificou xa na vila, pero si non hai resposta non podes chegar ao que chegamos. Joder, eu estou super contenta e feliz, e cada vez que acaba unha función unha choras, non sei que, porque é guau, é unha pasada. Mira, ti és directora, se non me equivoco, dende o ano 2019. Estrenei a primeira obra con eles, Unha primavera para Aldara, en 2019. E claro, chegou despois a pandemia, supoño que un momento complicadísimo, non sei se facíades ensaios telemáticos ou... Eu intentei, foi complicado, como non parar, como conseguir seguir adiante, hubo cousas que intentamos que caeron, pero bueno, sempre nos seguimos juntando ao principio telemáticamente, despois busquei pezas, ao mellor para dúas persoas, readaptamos os ensaios, cando xa se podía quedar, e iban vindo de dous en dous, con máscaras, lecturas dramatizadas, fixemos audiovisual tamén con Miguel Silva Conde, que pois gustalle así o rollito do audiovisual, pois as actuacións, por exemplo, que facíamos normalmente no 17 de maio ou homenaxe ás letras ou que sea, pois hubo 2 anos que foron en audiovisual, en formato audiovisual. Polo Día do Orgullo fixemos un especial de Aldara, eu que sei, eu intentei que non se perdera, sabes, esa conexión e ese grupo, e que a escola tamén foi diferente, difícil e diferente. Pero a escola eu creo que levou un bo mazazo, porque Airiños ten unha escola tamén vinculada. Bueno, a min esa sí que me costou moito máis recuperar a xente nova, o contacto, a expresión, aí hai moito traballo. Bueno, ti levas xa, polo tanto, 4 anos, como quen di, unha legislatura xa a fronte do grupo. Que balance faz do teu paso por Airiños e que chanzo crees que se conseguiu subir nesta última etapa, dende o 19 ao 23, baixo a túa dirección? Pois o balance é moi positivo. Eu agora mismo, pois, bueno, primeiro entrar nunha familia, nunha comunidade, non? Sempre desde o respeto e intentando coñecer e entender de onde ven, de aí tamén que me metín en estas profundidades, no, de investigación. É super positivo. Todos os retos que nos propuxemos, incluso algúns son mellor un pouco locos ao principio, pois non sei se é a xuventude ou a osadía da novel, non, con eles, todo se foi cumplindo. Para min é moi importante que siga consolidado, cohesionado,
é que a perspectiva de futuro está aí, o sea, eu estou de paso, no? Todos, si estamos falando de 90 anos, todos pasamos, no? Somos os órganos que compoñen este gran ser que é Teatro Airiños. Bueno, creo que entendendo eso, e poñendo da nosa parte, facendo que viva e dándolle amor e aire, oxígeno, no? Aí estamos, aire, nunca mejor dicho, aire para Airiños. Sí. Dicía antes, Merchi, que se facía non esa chamada ese momento a, bueno, a novos actores, a novas actrices tamén para que se fose incorporando, para que tamén as novas xeracións se incorporasen ao grupo, unha misión que podemos dicir está conseguida. Temos a diferentes xeracións que conviven dentro do grupo Airiños. Como é traballar con quizáis unha persoa de 20 e pico, 30 anos e outros de non sei cal pode ser a persoa máis maior que tedes, pero quizáis de 70 ou casi 80? Ahora mismo Jesús, por exemplo, máis. Sí, bueno, Jesús ten máis, tampouco está activo de todo, no. Pero simplemente a de falar que sempre foi interxeracional, non? E houve hai pouco, 10 anos, que nós éramos as máis novas, non? E agora de repente... Tempo pasa para todo. Somos, e demais, cada vez así, non? Claro, somos un grupo interxeracional e de repente, bueno, non tanto, digo, sí, o sea, da miña idade teño unha o sea, 20 e pico de Lucía, 58 meus, claro que somos un grupo interxeracional. Son un grupo, nada, no, totalmente somos, interxeracional. Esa é riqueza. Funciona cando, de novo, volvo, cando hai pasión, compromiso e ganas, funciona. En este caso hai amor polo teatro de todas as persoas que están. Eu o único que pido é querer estar, compromiso, ¿no? A partir de aí funciona, porque hai entrega, hai ganas, si hai ganas e entrega, hai resultados. Bueno, supoño que as novas fichaxes van aprendendo tamén dos máis veteranos, como no teu caso, e a inversa, pregunto a ti, que vades aprendendo vos da xente que se incorpora? Moitísimo, moitísimo. A min é que, bueno, xa na persona dela, como directora, hai veces, eu sempre digo, entras ali e faz gimnasia física e mental, porque di, bueno, isto vai a ir así e logo vai así, e ti tes que facer un esforzo para intentar ver o que ela ten na súa cabeza, é maravilloso. Sí, vamos, moitísimo. Igualmente del que o resto dos compañeiros actores e actrices que levan outro ritmo, e que, bueno, desde a tecnoloxía que che van aprendendo cada día ata o espírito de enerxía que che dan, maravilloso. Bueno, ademais tedes esa cantera da que xa falaba Amantia, non? Esa escola, contándonos un pouquiño máis ou menos canta rapazada está implicada neste proxecto e un pouquiño como traballades con eles. Traballamos con, bueno, a escola vai adaptándose ás necesidades e os tempos, non? El número de grupos e tal. Cando eu cheguei, bueno, digamos, non cando cheguei, xa que a pandemia eran 50 alumnos en 3 grupos, digamos, primaria, secundaria e outro máis secundarias máis grandes. Ca pandemia o número reduciuse drásticamente e agora aínda estamos nos 20, 22, o sea, aínda hai... Perdeuse o costume de ir ás extraescolares ou non sei, desa actividade. Pero, bueno, a escola nós temos uns ensaios un día a semana e organizamos tamén unha mostra de, digamos, do traballo de fin de curso, sempre que poden colaborar con nós en proxectos como este, pois como a romería, como tal, convócanse a quen queira participar, e de feito para as vellas non deben de enamorarse, vai haber unha colaboración para a estrea especial con todas e todos os alumnos, así estamos, non sei, motivar, sobre todo medrar xuntos a través do teatro, no? Para a adolescencia, sobre todo, tanto para as nenas e nenos pequenos, non máis primaria, é un lugar de xogo, de ir aprendendo pues, desde dicción, presencia ou o que sea, pero a través do xogo. En secundaria permítenos chegar a temas tabús, non sei, a xuventude tratámola, a xuventude quere falar, quere expresarse, necesita poder tocar moitas cousas, e entonces ese espacio seguro e de respeto tamén é un espacio de liberdade, de expresión, e para min eso é fundamental, ser facilitadora deso. Si, a vosa última obra foi a República Sideral, que andivo aí por moitísimos escenarios, da provincia da Coruña, a provincia de Pontevedra, incluso de Portugal, Madeira, collemos cabeza tamén, efectivamente, pero estades a traballar, como xa nos estades contando, nesa nova obra As vellas non deben de enamorarse, que vai ver a luz en outubro, non? Sí. Traballando xa nela, por suposto, como van eses ensaios e que tal está indo este proceso creativo? Desde a miña perspectiva vai ben, viento en popa. A ver, da outra perspectiva, como levamos o texto, Merchi? Ai, agora ben, a min con este, o meu papel aí, a boticaria,
vai namorar a Lelo. Entón, a nosos, o que nos pasaba con estes papeles das vellas, e que das vellas, que antes eran os vellos, ¿no? Que nos pensábamos que os sabíamos, porque claro, xa tiñamos rular e tal, e claro que as sabías, pero despois, a hora da verdad, pero claro, estamos falando dunha adaptación, dun cambio, non? Os cambios de xénero, cambian tamén, bueno, pero de saber, e logo Castelao moi de picar, frase, e ás veces, pero bueno, viñalle dicindo, ahora Mantia, si, hoxe vamos a ensayar tal parte, me decía ela, a ver, tal, non sei que, bueno, a da Saturia, da botica, e da boticaria, esa, témola. O sea, o texto temos. Agora no coche de volta, Rianxe, podes ir tomando a lección, ¿no? Bueno, pois nada, insistimos neses actos que hai este sábado, mañá, día 12, esa romaría dos 90 anos de Airiños. Moitísimos parabéns por eses 90 anos de intenso traballo. Se no Concello de Rianxo teñen o grupo Airiños, no de Cambados teñen a Caracol, que foi precisamente o encargado de dar o pregón na festa do Albariño, unha festa que, como sempre, foi todo un éxito na vila, pois, como sempre, milleiros e milleiros de persoas gozando do viño e tamén de toda a programación cultural que se artella ao redor desa festa. De contado imos ver unha reportaxe desa festa do Albariño, pero antes, precisamente, temos que brindar con Albariño de Martín Codax. Pasamos por aí esa copa para Merche, esa para ti. Moitísimas grazas por vir ao programa e moitos parabéns. Moitísimas gracias a vos por convidarnos. Longa vida, Airiños. ¡Que viva Cambados! ¡Que viva a festa do Albariño! Cambadesas, que empece a festa xa! Moi ben, aquí non se pode estar mal, sempre ben. Muy bien aquí. Pasarlo bien en general, que es lo que importa. Pues pasárnoslo muy bien, conocer mucha gente, hoy a la noche ir al concierto de Belén Aguilera. Importante. Sí. Que pasen ben e que disfruten do espectáculo. Y el vino, por supuesto, el vino que nos falte. Intentamos sempre estar á altura do que é a festa, non? E utilizar a festa como unha exposición dos nosos produtos, das nosas variedades, dos nosos estrenos, o sea, que traemos estrenos á propia festa. Con moita ilusión, como sempre, estamos encantados do ano pasado, que foi a primeira vez que vimos un ambiente genial, con moita ledicia por todas partes. Hai bodegas moi pequeniñas, familiares como a nosa, e tamén as grandes, e poden ver diferentes tipos de viño, e están moi bons, das diferentes zonas das Rías Baixas, todos están moi bons, a verdad. Pois intentando estar á altura da festa, non? O sea, por o de pronto, bueno, anda un cos preparativos, pero esta é unha aluvión xa na propia inauguración, xa te ves sobrepasado, se non andas un pouco rápido, non? Nada, que a xente o pase ben, que lle guste o viño, é unha añada moi boa, e a colleita de 2022 foi moi boa, así que esperamos que o disfrute a xente. É un bo escaparate, sí, é un bo escaparate porque hai xente de todas partes de España, de fora, pero sobre todo de España, e conocen os viños da terriña de todas as bodegas. Son anos de recuperación, non? A todos os niveis, despois da pandemia, e é moi alegre ver este nivel de ambiente xa o primeiro día, a primeira hora na nosa festa sectorial. Yo siempre me lo paso genial, o sea, todos los años increíble. É unha festa na que hai que ter un pouco de sentidiño e pasalo ben, porque é o que hai, é a única semana que temos.
Estamos arrancando la fiesta aún. Sí, lo de siempre, ya ves aquí la peña, los amigos y así, a pasarlo bien. Sempre ben, cos amigos. Isto é o evento do ano. Non defrauda, mellor imposible. Sempre ben. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Pois nada, aquí seguimos no Verán Verán. Recibimos agora o cantante Roi Casal. Que tal? Moi boas. Boas tardes. Bueno, de contado falamos, porque ademais temos moito que falar e ademais unha primeira cita importante este vindeiro domingo en Vilanova, que temos concerto de Roi Casal, pero é que teño que ir coa axenda, así que imos facer ese repaso comezando polas festas da Peregrina de Pontevedra. Con la harina que roba de los costales, lleva la molinera, buenos collares, con la harina que roba de los costales. A Semana Grande de Pontevedra arranca este sábado, día 12, con propostas repartidas por moitos puntos da cidade, entre elas estes que estamos a ver, La Moda, que actúan este domingo á noite. O luns 14 visita a cidade o cantante Cruz Cafuné, todo un fenómeno do momento nas listas de música urbana, rap e trap. O día 16 é a quenda de Baiuca e un día despois, o xoves 17, será Mago de Oz o que ofreza un concerto de balde. Tamén estará por Pontevedra Vanessa Martín o sábado 19 e pechando o cartel Pimpinela. Ay, molinero, dale, dale a la rueda, dale con aire para que muela. Te vi en la ventana. Festa da Peregrina en Pontevedra e en marcha o San Roque en Vilagarcía. Esa bandida me dejó, sin importarle me botó, entre bebidas confesó que yo fui su mejor error. E aquí moito que contar tamén, por exemplo, as actividades do Festa Clown ata o 15 deste mes de agosto. Nesta noite de venres, a esta mesma hora, estáse a celebrar o concerto dun dos cabezas de cartel, Don Patricio. Outro dos artistas destacados deste 2023, Raiden, vai actuar na cidade o día 17, o mesmo día que visita Vilagarcía Treixadura. Pero antes diso, o día 16, como non, temos outro dos imprescindibles das festas de San Roque, a Festa da Auga. Ese mesmo día, para aqueles que non se queiran mollar, temos un plan alternativo no auditorio, a actuación da banda de Cámara de Arousa. Os festexos chegarán ao seu punto final o domingo 20 cunha nova edición da Festa da Ameixa de Carril. Esa bandida me dejó, sin importarle me botó, entre bebidas confesó que yo fui su mejor error. A ella le gusta el calderón, guasa guasa, tengo a toda mi gente del pueblo en la casa. ¿Quién te iba a decir que no si te pasas? Bájate pa'l calderón, what up son? A ella le gusta el calderón. Pois para esas ameixas non ven nada mal un pouquiño de pan. Temos xa aquí a 20ª edición da Festa do Pan de Ribadumia. A cita é este sábado na Carballeira de Ribadumia. A xornada arranca xa pola tarde co concurso de sobremesas caseiras e o concurso de empanadas de millo. Temos tamén, como sempre, esa viaxe ao pasado coa representación da moenda do millo do país, amasado e mostra de elaboracións de pan tradicional. Outra das propostas é para a rapazada, un obradoiro infantil para que os nenos e nenas aprendan a tradición do noso pan. Pola noite, degustación de queimada e tamén música, neste caso co dúo La Mecánica. E outra cita gastronómica máis, neste caso a Festa da Ostra en Noalla, aquí no Concello de Sanxenxo. Unha festa que chega este ano a súa 30ª edición, organizada pola Comisión de Festas Virxe do Carme de Noalla.
Dende hoxe e ata este domingo, día 13, teñen instalado unha carpa nas inmediacións do campo de fútbol. Ali poderemos degustar esas maravillosas ostras a prezos populares. Tamén se poderán tomar outros deliciosos produtos como mexillón, sardiñas, churrasco ou empanada. E a outra cita, xa dicía eu, este domingo en Vilanova con Roi Casal. Que tal? Moi boas de novo. Pois xa estamos a dicir, non? Este domingo temos concerto en Vilanova con Roi Casal e o seu novo espectáculo, non? Sí, a verdade é que Vilanova sempre, bueno, é unha parada case obligatoria para min cada verán nos Xardíns de Umbrío. Sí, así, o ano pasado prácticamente rematábamos a xira Son Galegos un Cubano despois de 6 anos, e este ano pois casi estamos comezando a nova etapa en distintos lugares de Galicia. Agradezo especialmente a Vilanova que me den a oportunidade de mostrar o espectáculo ali, e tamén porque Vilanova é, digamos, o punto de partida de Mar de Santiago, que é un proxecto, un xeo destino que é creado hai 3 anos, eu creo que moi acaídamente do que son o embaixador. Un xeo destino que, aparte que comeza en Vilanova, pasa por Catoira, Valga e Pontecesures, está intrínsecamente relacionado tanto co Camiño de Santiago como coa romería vikinga, como tocache ben de preto, polo tanto. Claro, é como incluso a música que ao final, a música tradicional galega, que ainda que eu agora estou en outros lares, sí que ten ben moi influenciada por eses dous fenómenos, claro. Bueno, un concerto que se enmarca dentro da festa do mexillón e do berberecho. Temos aí esa mestura non tan típicamente galega como é a combinación de gastronomía e música, neste caso unha cousa tirada a outra, non? E anima tamén a xente a que participe, por exemplo, no teu concerto, non? Sí, ligar a música coa gastronomía, coa enoloxía, sobre todo nos meses centrais do verán, que en Galicia é unha maravilla, verdade? Está todo verde, hai bo tempo, e a xente ten ganas de salir a disfrutar, e pois que é unha combinación perfecta. Así é a mostra de que se repite o formato en distintos lugares das Rías Baixas e de Galicia continuamente, porque é un formato de éxito. Despois, obviamente, pois habrá maior e menor calidade tanto na música como na comida ou no viño, pero eso xa depende de cada produto, claro. Pois sí, bueno, un concerto que forma parte desta nova xira que tes en marcha, xira Ambos Mundos. Que nos ofreces neste novo espectáculo? Pois neste Ambos Mundos, despois de o que che comentaba antes, despois dunha xira como Son Galegos un Cubano de 6 anos que marcou tanto a miña carreira, verdade? Despois de a xente sabe que eu estuve en prácticamente 10 anos como arpista de Milladoiro. Despois desa etapa fixen casi pop, desde raíces da música de aquí, pero a partir de 2016 todo eso que xa expliquei moitas veces, esa relación con Neira Vilas, gravei Son Galegos un Cubano, fixemos unha xira que eu nunca pensei que fose a ser tan numerosa e tan exitosa. Tocaba facer outra cousa, e agora o que estou facendo directamente facer novos singles, novas cancións, como a última que acabamos de gravar xunto a ti, verdade? Pero cando chamase Ambos Mundos a xira, pois porque sempre está xogando entre dous equilibrios, o equilibrio das novas creacións, pero si tamén o público que ven a verme non me perdonaría que deixase de tocar temas clásicos meus, e temas clásicos meus son tamén dos dous mundos, da parte latina de Son Galegos un Cubano e da parte máis pop anterior, verdade? Desde Ninfa das Frescas Augas, o meu tema co que comezou a miña carreira, creo que polo que son máis coñecido, A Pinar del Río, o single de Son Galegos un Cubano. Eso podese ver en este espectáculo, cunha banda, como sempre, unha banda grande, desde hai unha sección de percusión potente, os coros, bueno, ao meu elenco habitual que a xente coñece, pero facendo xa unha mestura entre as miñas dúas, digamos, caras, as miñas dúas versións, e eso é aderezado cos temas novos que estamos producindo, sí. Bueno, sempre o dis, non? Que o eixo da túa carreira son os directos, e aí onde te volcas especialmente, a resposta do público tamén se ve, non? Que é moi agradecido cos espectáculos que ofrecedes. Para aqueles que se cadra aínda non te viro nunca, e iso que tiveron moitísimas oportunidades en toda a túa trayectoria, contalles, que lles ofrece un espectáculo como é o caso de Ambos Mundos? Coincido plenamente en que a miña forza é a de moitos músicos que non somos, digamos, estrellas de multinacionales e tal, que se está ben, é unha parte máis da música, pero sí que a nosa forza radica na música en directo, obviamente, é no que se basa as nosas carreiras. Eu levo, desde que teño 19 anos, subido aos escenarios,
xa teño pasado por todo, verdad? Ao final iso faiche dar unha madurez para conformar un espectáculo, que me preguntas, un espectáculo no que se pode ver desde unha instrumentación variada, desde que eu aporto, verdad? Exótica, sobre todo, a exotismo de instrumentación como pode ser a arpa, que é o meu instrumento de cabeceira, ou a zanfona, ou o buzuki, ou a ocarina, pero eso combinado con unha banda grande de percusión máis pop, despois a sección latina, os coros, que é unha parte que traballamos moito en directo, e despois unha música fresca de baile, que obviamente non estamos falando de unha música ni medieval, ni world music, ni moito menos. A música que eu fago é máis música popular, tanto sea desde o punto de vista pop a tanto o punto de vista latino, é unha música para todos os públicos, non é unha música de nicho, ni moitísimo menos, sino unha música que creo que desde un rapaz de 18 anos, unha rapaza, hasta unha persona maior, nun concerto noso se sinte cómodo. Eu creo que esa é a parte da miña filosofía de facer música, non? De que non sea algo moi complicado de entender, nin sexa algo para un público moi concreto, senón un marxe máis aberto que fai que tamén non este clasificado, nin xogo en ningún circuito concreto. Non xogo no circuito do folk, eu non xogo no circuito do pop, non xogo, pero bueno, xogo no circuito da música en Galicia, que é o que a min, o público galego é que me levou a facer, me animou, me dou recursos, me dou o ánimo e a confianza para ter unha base sólida na que crear música, crear estrutura tamén como músico, de rodearte de profesionales, desde técnicos a xente de management, e eso eu debo ao público en galego, ao público galego, non lle debo a ninguén máis. Falabas agora do teu equipo, da túa banda, eu que tive en ocasión de estar nalgún concerto teu, en algunha ocasión, vexo que é un equipo moi unido, que sobre todo se lle nota que lle pon paixón, non? Que enriba do escenario están a tope coa actuación, para que a xente tamén desfrute, non? Sí, eles, é o que digo eu, ao fin e ao cabo, eles son músicos, non? Facemos música en directo, é a creación. A semana pasada estábamos en Oleiros, na feira que fan alfaroleiros, e eu dicíalles que ao fin e ao cabo quen fai unha figura cerámica ten moito que ver coa música, porque é un traballo que empeza no intelecto, ti pensas como vas a facer esa figura cerámica e acaba levando as mans, e coas mans transformas esa peza cerámica. A música que nos facemos, independentemente do estilo e do produto final que fagas, é o mismo. Eu compoño desde cero a música, a letra en moitas ocasións, e acabo levando a eso, comezamos co proceso de arranxos, de produción. A última produción acabamos facendo en California, en Los Ángeles, con un produtor moi prestixioso dali de orixe galego, pero ao final é o mesmo, é artesanía, e despois iso hai que leválo ao escenario. É o escenario que os meus músicos síntense plenamente identificado coa música que facemos, con que sea todo en directo, con que os instrumentos todo vai microfoneado, é a música en directo. Nós non aspiramos a convertirnos en ningunha outra cousa, nin ao divertimento polo divertimento. Nos aspiramos a divertir, pero tocando, e eso transmítese. Ao fin e ao cabo, os músicos, o compromiso que teñen comigo tamén é porque moita parte da banda se conformou para son galego, son cubano, algúns eran galegos, outros son cubanos, e iso fixo que unha historia que é a da emigración galega en Cuba, que estaba aí medio esquecida, que non se profundizara moito, no que me incluyo, porque a min son galego, son cubano, me valeu para descubrir tamén toda esa historia. Nos decía moita xente, non? Isto é moito máis que un concerto de música, é case a epopeia da emigración, de empezar a entender como Galicia é o que é hoxe en día, gracias aos galegos que non viviron en Galicia, gracias a saber que o himno galego, a Real Academia da Música, escolas, hospitais, moitísimas cousas se fixeron con recursos que mandaban os galegos dende América para aquí. Galegos que podrían haber renunciado a ser galegos porque eses sabían que non iban a volver nunca máis. Colles un barco e non é como hoxe que colles un avión en 6 horas te pos aquí. Eses non axudaron a dignificar o idioma. Prácticamente Galicia como entidade xurdeu na mente dos galegos en América. Entonces, ese compromiso dos meus músicos comigo, eu creo que non é comigo, senón que é co proxecto, verdad? Que o que faz, que empeza a ser máis que música, empeza a ser un compromiso coa
co lugar do que procedes, sexa neste caso Cuba ou Galicia, e que a través da música mostramos quen somos e como somos sen ningún complexo. Bueno, dentro desta xira, xa non lo comentabas ti, hai temas que son novos, que se incorporan lóxicamente ao espectáculo, pero outros moitos veñes arrastrando, non? Por exemplo, dese Son galego, son cubano, e pregúntoche polo caso de Xunto a ti, ese tema que, por certo, despois imos ver o videoclip, que mantén en parte non esa esencia tamén, certas cousas que parece que me queren recordar un pouquiño Son galego, son cubano, por exemplo, eses coros que hai cada certo tempo, pero tamén se nota unha evolución, non? Un cambio tamén un pouco de ritmos. Non sei se ti notas esa evolución ou cara onde vai esa evolución, cara onde queres que vai esa evolución de Roi Casal. Sí, eu creo que é unha tónica habitual na miña carreira, quer dicir, cando a xente xa me vía como arpista de Milladoiro, que é algo que a mí incluso ao principio me parecía un exceso de responsabilidade, de entrar a sustituir a Rodrigo Romaní en Milladoiro con 19 anos, cando xa me vía así a xente con esa digamos, esa figura pública, eu decido romper con eso, porque quería que con 28 anos xa fixera o que tiña que facer en Milladoiro e empezar a facer unha carreira pop, verdade, de música máis, obviamente, eminentemente cantada, con outros elementos que non sería normal que fixera Milladoiro. Cando a xente xa me empeza a colocar aí, pois por causalidades do destino, acabo facendo Son galego, son cubano, que me abreu as portas a unha bolsa de público que non me coñecía en absoluto, e cando a xente xa me decía, me chamaban pola rúa como cubano, a veces incluso, cando non o son, aínda que sí que teño moita relación con Cuba, pois agora toca facer outra cousa. Eu creo que non ten sentido para un músico repetirse, pos unha playlist e escoitaste cando queiras, e xunto a ti, sí, claro, hai elementos que vas incorporando, que ves que a túa carreira musical, cousas que funcionan, que empezas a saber facer ben, como os arranxos dos coros, os arranxos dos metais, como en xunto a ti hai un pouco de ambos mundos, por eso lle poño ese título ao disco. En xunto a ti temos desde a parte máis unha parte pop na concepción dos arranxos dos temas, pero hai unha parte tamén eminentemente latina, desde as sonoridades dos metais, a forma de compoñer. Entonces, eu penso que é unha fusión das dúas partes, e ambos mundos tamén, que non o dixen, é o nome dun hotel que hai na Habana Bella, que na terraza dese hotel, no que aparte se aloxaba Hemingway durante a súa época na Habana, negociamos moitas cousas de Son galego, son cubano. Ali coñecemos moita xente, moitos músicos, moitos produtores, moita xente do Ministerio de Cultura de Cuba. Ali se facían moitas as reunións na que ao final fructificou eso que se chamou Son galego, son cubano, cando daquel entón non se sabía como se iba a chamar, e tamén é unha homenaxe a todas eses momentos que pasei ali, ambos mundos, verdad? Ao que me tocaba facer ahora a min a este lado do Atlántico, o mundo de lá e máis o mundo de aquí. E xa, por cerrar o de Xunto a ti, decidimos que había que xa que o que digo, o apoio do público en Galicia foi abrumador, incluso fixemos concertos en Suiza, en Brasil, en outros lugares, pero sobre todo en Galicia. Decidimos esforzarnos en sacar un produto de máxima calidade, gravámoslo coa miña banda habitual aquí en Galicia, e despois o que a voz e a postproducción técnica, mestura, mastering, efectos, e todo eso fixámoslo en Los Ángeles con Charlie Rothgarman, que é un produtor de orixe galego, que marchou para lá hai 20 anos cunha man diante e outra detrás para buscarse a vida, e que hoxe en día polo seu estudio pasan figuras da talla de Celine Dion, Michael Bublé, etcétera, etcétera, e que nos coñecíamos, tiñamos relación a través de varios músicos da banda. El sempre me dicía, tienes que venir a gravar, tens que vir aquí un día, e ese día chegou con Xunto a ti, eu creo que a máis alada de xudgar o tema dende o punto de vista musical, que é responsabilidade miña, dende un punto de vista técnico, creo que é excepcional o traballo que fixo Carlos aí. Bueno, nesta etapa histórica dentro da túa carreira, comezaba no 2016 a estrea de Son galego, son cubano, que se prolongou ata o ano pasado, ata o ano 2022. Non sei se cando se creou todo ese proxecto musical a cabalo entre Cuba e Galicia, te agardabas que fose ter un percorrido tan longo? Non, é cunha pandemia polo medio, incluso sobrevivindo a unha pandemia. Non, eu teño un recordo claro de un momento cando viña de volta no avión en marzo de 2016, Neira Vilas falece en novembro do 2015, 4 meses antes, despois de deixarme escritas todas as letras de Son galego, son cubano, e incluso o prólogo,
eu decir, pouquiño antes de falecer estábamos falando, cando vas a gravar, Roy, a Habana, tal, eu estuvera xa visitando a Habana varias viaxes para formarme un pouco musicalmente, para ver como esas reunións que che decía no Hotel Ambos Mundos, para coñecer músicos dali, para coñecer produtores, para empaparme un pouco. Xa che digo que Son Galego, Son Cubano foi un traballo para min de formación de casi 2 anos. Neira Vilas falece e cando veño de volta de estar un mes e medio grabando na Habana co disco duro para terminar as grabacións aquí, eu viña pensando se o meu público entendería ese xiro, canto duraría eso, que tiña que conformar unha banda que fora capaz de defenderos en directo. Entonces eu recoñezo, dixen, isto seguramente será un disco, un paréntesis na miña carreira que se durará un ano e despois terei que seguir facendo o que estaba, porque ao mellor tiña dúdas de se a xente o iba a entender. Eu estaba sigo hoxe en día moi orgulloso do produto musical, pero pásanos moitas veces aos músicos, ti podes terlle un cariño especial a unha canción ou a un disco e a veces en directo non funciona. E Son Galego, Son Cubano sorprendeume por precisamente o contrario, unha xira de 6 anos, de casi 7 anos, verdade? Porque empezamos en 2016 e tivemos que parar casi voluntariamente, porque nos seguían contratando para este ano Son Galego, Son Cubano, tivemos que explicarlle que nos contrata, que non se preocupara, que ambos mundos lle iba a funcionar, que confiaran en nós, que lle iba a funcionar ben, pero que sempre me dicían dun ano para outro, e canto vai durar Son Galego, Son Cubano? E dicíalle, sempre que o público o demande. Ao final eu tuve no que parar, porque ao final deime conta de que me estaba convertindo casi nun personaxe, máis que a xira estaba superando ao artista, non? Entonces crin que o máis eu que me considero que teño algo que aportar na música, o máis honesto pola miña parte era parar esa xira, aínda que obviamente os temas principais son o meu patrimonio musical, son composicións miñas, bonos, os que queira, bueno, seguir tocando en directo, pero toca facer cousas novas e abrirse como levo facendo toda a vida. Un deses temas de Son Galego, Son Cubano que continúan esta nova xira é Amor Cubano, que ademais supoño que terás un cariño especial polo contido que creou Neira Vilas, porque era realmente unha canción de amor para a súa muller. Sí, aparte eu lembro perfectamente que cando Neira Vilas me escribira xa todas as letras, me escribira desde Pescadores do Golfo, a historia de Caballero de París, bueno, toda a historia de Son Galego, Son Cubano. Eu lembro cando en xullo do 2015 na Cidade da Cultura a Neira lle dan o Premio da Cultura de Galicia e lle digo, Pepe, xa me escribiche sobre todos estes temas, sobre Pinar del Río, sobre todo eso, e non me escribiche sobre unha canción de amor cara a Anisia Miranda, que foi a túa compañeira de viaxe, que el coñece en Buenos Aires cando chegan con 20 anos os dous, ela chegada dende Cuba, el chegada dende Galicia, van a Buenos Aires os dous a estudiar xornalismo. Dende ali empezan a facer unha actividade increíble por Galicia, por exemplo, crea unha editorial que se chama Follas Novas para distribuir literatura en galego para todo o mundo, cando eso estaba prohibidísimo aquí en Galicia, era casi como andar como ser contrabandista, vender libros en galego. Eles dende ali empezan a facer esa actividade cando eran simplemente, pero bueno, ali estuveron en contacto cas mocidades galeguistas, etcétera, e cando triunfa a Revolución, Anisia, unha muller comprometida co seu país, convence a Pepe, a Neira, de que teñen que marchar para Cuba a participar nese proceso. Alá van os dous para Cuba, chegan a Habana, pois que o que decía, eles en Buenos Aires, Pepe decíame que traballara nunha panadería, nun telar, o sea, tuveranse que buscar a vida, como ao final ele era fillo duns campesinos de Vila de Cruces, de Gres, que decíame que a primeira vez que virou ao mar fora para sacar o billete para ir para Cuba, en Vigo. Cando chegan a Habana, ali, pois, claro, sobre o ano 60 ou 61, moi recentemente no 59 foi cando triunfa a Revolución, el empeza a traballar no Ministerio de Industria co Che Guevara, e ali recorre toda a illa para dentro das súas funcións como funcionario da Revolución, e as mañás fai a súa función e as tardes pregunta en cada pueblo aquí quen había galego, empeza a recoller todas esas historias e crea un rexistro no Instituto de Literatura e Lingüística que hai en Carlos III, na Habana, algo así como a Real Academia Española da Lengua, pois o mismo na Habana, e deixenlle fundar unha sección de Galicia
e ali toda esa información é o disco duro que creou Neira Vilas, que temos que digitalizar porque eso corre risco de desaparecer. E el, claro, el me empeza a mostrar todas esas historias que converte en poemas para facer Son galego, son cubano, e eu lle digo, vale, moi ben, pero toda a túa trayectoria, ti nunha historia chegarías a Cuba se non fora por Anisia. Roy, eu teño 87 anos, me decía, Anisia xa hai 5 que faleceu, e non sei se me sentirei capaz de escribir un poema de amor para Anisia. Bueno, eso foi, xa che digo, na Cidade da Cultura en xullo do 2015, e unha semana ou dúas despois lembro que recibín un mensaxe que poñía Amor Cubano, era o poema de Neira Vilas a Anisia Miranda, que claro, forma parte do repertorio, eso como creo que será dos temas que sempre me acompañarán. Bueno, escoitándote falar, en concreto escoitándote falar de Neira Vilas, non sei se a estas alturas imaginas a túa carreira musical de non terte cruzado con el. Sería moi distinta, obviamente. Eu recoñezo que cando chego da Habana en 2014, el cruzase comigo porque lembro perfectamente que chaman á miña casa. Sí, porque o curioso, perdón, neste caso é que el contactou contigo, non ao revés, non? Porque lle din dende Cuba, claro. Eu non coñecío como coñecemos calquera outro, de ler memorias dun neno labrego, etcétera, pero non coñecía a súa faceta de historiador, nin o coñecía moito menos personalmente. El chámame, son Pepe Neira, dinme os meus amigos da Habana que lle deron un premio, déramo o Premio Internacional Cuba Disco no 2014, nunha xira que fixéramos en Latinoamérica, pois deronme polo disco Máxicamente Bello o Premio Internacional Cuba Disco. El dime que me lle gustaría coñecerme porque el viveu 31 anos ali e que ten moitos amigos no Ministerio de Cultura que lle din que mandanlle mensaxes dicindolle hemos premiado a un gallego. Entonces el quere conocer ese galego e aí empeza a nosa relación. Eu vou a Vila de Cruces como con el me empeza a explicar toda a importancia que ten, empezo a descubrir a profundidade que hai en todo o que el transmite. El dime, mira Roy, isto nos libros de historia está perfectamente documentado, pero do que se trata é de que cada noite ás 10 da noite aí na Plaza dos Barcos en Sanxenxo pois esta historia chegue. Entonces o que hai que facer, ti que eres un tío que faz música, que che dicía ao principio popular, que non eres un músico de nicho, universaliza ese mensaxe, fai que a xente a través da túa música descubra a punta do iceberg e quen queira vai a poder descubrir, pode afondarse a máis alá da música ou do que nos digamos. Entonces aí ese é o leitmotiv de Son galego, son cubano. Entonces empezamos a traballar en eso, xa che digo, en 2014 e acabamos grabando en 2016. Foi un proceso de viaxar moito a Cuba, de falar moito con el, de un proceso largo que quedou documentado nun documental de televisión, que fixo que a cada noite leváramos esa historia increíble que é a epopeia da migración galega a Cuba aos directos dunha maneira que a xente o baila, que a xente que non era un tocho de historia, para iso estaba o libro, non tería sentido, sino que é unha música exuberante na que a xente baila, canta, música latina mesturada coa nosa. Por iso eu non me imagino, non podo imaginarme como sería a miña carreira hoxe en día sen estar en contacto con Neira Vilas, pero que lévame sucedendo, tive a fortuna, eu síntome moi afortunado, teño moito, xa digo, ao público en Galicia, pero teño que agradecer a Neira Vilas, a Pablo Milanés, a Milladoiro, a toda a xente que sempre me abreu as portas e me abreu as miras para facer a música, para ver o que eles facían e eu darme conta de que esos elementos que acabo de decir e algúns outros que me quedan no tinteiro, que pido disculpas que se alguén ves de entrevista non o nomei e que me axudou, porque moita xente me axudou para chegar aquí, de como facían as cousas, de como da emoción que lle poñían, eso é o que me conecta ca miña banda, o que decías, do compromiso máis alá da música, o compromiso dunha forma de facer música e do sentido que ten a música cando subes a directo. Non é só un divertimento para min. A xente que ven os concertos de Roy Casal sabe que non é só música por facer música, ten un trasfondo, todas as cancións, todo o que facemos ten un trasfondo, e Son galego, son cubano tuvo un trasfondo nun contexto moi determinado. Esa conexión coa música, con esos agradecementos a diferentes personaxes, tamén desde ben pequeno no ámbito familiar, non? Aí podemos decir que naceu todo e xa desde ben pequeno interesándote, supoño, pola música e polo que vías na casa, non? Sí, claro, eu creo que non fai falta que diga que son fillo de Nando Casal, membro fundador de Milladoiro, un dos gaiteiros, ainda que toca outros instrumentos, esa
maneira de entender a música como polinstrumentista, descubrindo en Milladoiro, que ao mellor pode que ningún de nós seamos os mellores no noso instrumento, pero dámonos conta que os instrumentos son eso, unha paleta de cores para pintar un cuadro. O que importa non é a cor, sino o cuadro en xeral, non? A música en mayúsculas é algo que eu aprendí en Milladoiro, obviamente que meu pai me imbricou. Eu lembro de pequeniño, tendo 6, 7 anos, meu pai chegar de gravar de Dublín os primeiros discos, eses discos que chegaban en vinilo, eses discos da Galicia de Mailoc, o Berro Seco, todos eses discos que forman parte da historia de Milladoiro e da historia da música de Galicia. Eu escoitaba, eran a banda sonora da miña vida, como anécdota, que eles, claro, algún día habrá que contar a intrahistoria de Milladoiro. Eles, lembrome, que me acordo desa anécdota, bueno, dicir, ao mellor non me moito ao caso, pero creo que é simpática e reflexa o grandes que eles son, digo que o pouco do que fachendean delo. Eles en Dublín decíame, no, gravábamos decía, papá, que tal grabando? Ben, o que pasa é que gravábamos polo día e a veces tiñamos que acabar pronto porque entraba un grupo de rock dali, entraba a gravar de noite, eran nos estudios da CBS, creo, en Dublín. Era un grupo que gravaban, e claro, tiña as guitarras altísimas, depois a mañá chegábamos, estaban eles ainda ali e tal, e Antón Soane, que non se conocían, decían eran uns, pero era U2 quen grababa con eles, ¿no? Cando empezaban, entonces, eles teñen pasado por todo. Feito, eu lembro que o primeiro concerto que fixe con Milladoiro, o primeiro foi en Madrid, no Palacio de Congresos de Madrid, en frente ao Bernabéu, ese que hai ali, que tiñamos de cantante convidada Ana Belén, e ao día seguinte salimos para facer 15 concertos en Tokio. Esa era a realidade de Milladoiro, é a realidade de Milladoiro. A normalidade, eles colleron unha música daqui que estaba defenestrada, que era a música dos pobres, a música dos gaiteiros que andaban polas romerías, como dicindo, pobriños, o que molaba era facer outras cousas, e levarnos aos teatros de todo o mundo, e fixo que tocar música daqui fose algo do que os rapaces hoxe, pois mira, desde Tanxugueiras a outra, o vexan como algo normal, e aí empezou todo, con Milladoiro e os grupos da súa época, verdade? Incluso a xeración anterior de cantautores, ainda que era outra época distinta, pero si aí empezou todo, e a min márcame moito ese feito, non? O feito de non facer música por facer música, que tamén está ben, pero que eu non fago eso. Non fago música con trasfondo e eso sí que aprendí en Milladoiro. Bueno, imos ir rematando, volvemos a xunto a ti porque ímonos centrar no seu videoclip que foi grabado entre outras localizacións, bueno, aquí ao ladiño no Concello do Grove, tamén en Vilanova precisamente, tamén por Lugo, creo que no Concello de Cervo, e por suposto na casa no Concello de Catoira, e ademais moi ben acompañado da actriz Beatriz Serén, que nos acompañou por certo tamén nunha entrevista na tempada pasada aquí no Verán Verán. Contame, como foi esa experiencia de rodaxe con Beatriz e tamén as localizacións, como foi esa experiencia? As localizacións, basta dicir que se escolleron lugares que nos levan tratado moi ben, foi unha maneira de agradecer a eses Vilanova, Cervo, Catoira, lugares nos que nos sentimos como na casa, en algún literalmente, como Catoira, non? Como non? E que teñen localizacións increíbles, como a fervenza do Paseo dos Namorados en Cervo, digamos, a pasarela en Vilanova, o recinto das Torres do Oeste, que decir deses lugares que forman parte, digamos, da paisaxe increíble de Galicia, e que decir de Beatriz Serén, a quen coñecín cando fixen a banda sonora para a serie Pazo de Familia, que ela era unha das actrices principais, unha produción, outra produción exitosa do meu querido amigo José María Besteiro, un produtor galego que triunfou en Miami e que cando volveu, pois, un día tamén se me presentou dicindo que lle gustaba a miña música e quería que lle puxera a banda sonora a esta nova serie, a Pazo de Familia. Grabando Pazo de Familia, coñecín a Beatriz e deime cuenta de que para mí é unha actriz das que enganchan, das que a veces ves que ten algo, e sempre pensei, dixen, con Bea algún día teríalle que propoñer facer algo cando empezamos a facer algo de audiovisuais, e agora que non se entende sacar un single sin un videoclip, contactamos con ela e todo foi facilidades do comenzo, empatamos moi ben, é unha rapaza estupenda, que eu creo que é dos maiores talentos que temos en Galicia, e que eu conhecei personalmente, e agradezo moito as facilidades do rodaxe, que para min, que eu non son o actor, era o complicado, e ela foi a que en moitos momentos pois aportou a tranquilidade. Bueno, pois o resultado dese traballo ímolo verde contado nese videoclip de Xunto a ti, co que, por certo, aproveitamos xa para despedir este Verán Verán desta semana, non sen antes agradecerlle a Roi Casal a súa visita ao programa e brindando, Roi, como manda o ritual do Verán Verán con Martín Codas. Moitísimas grazas e que o domingo sexa todo un éxito ese concerto en Vilanova. Moitas gracias. Sinto
Sintote tan preto de min, que a tua presenza chego veo do meu corazón, como as líridas de abril. Junto a ti, eu teño un aluminio sen fin, a ollada que me torna feliz. O bico é a razón para vivir. Tan só quero estar junto a ti. Junto a ti. Junto a ti. Cólleme a mau amor, elévame onde me agano teu querer. Podría seguirte até os cumios do Monte Everest ou até as beiras do Yangtze. Podría pasar a eternidade entre os coiros do teu mar, vendo contigo cada amanhecer. Vaianos ben, vaianos mal, nunca me cansarei de amar. E sabes que eu sempre voltarei junto a ti. Eu teño un aluminio sen fin, a ollada que me torna feliz. O bico é a razón para vivir. Tan só quero estar junto a ti. Junto a ti. Junto a ti. Vou a buscar-te unha estrelinha no céu, para gravar-lhe a ferro teu nome é un desejo. Vou a pousar suavemente no teu peito, será tua para sempre, o meu amor nunca estará ausente. Vou a buscar-te unha estrelinha no céu, para gravar-lhe a ferro teu nome é un desejo. Vou a pousar suavemente no teu peito, será tua para sempre, o meu amor nunca estará ausente. Junto a ti. Junto a ti. Junto a ti. Eu teño un aluminio sen fin, a ollada que me torna feliz. O bico é a razón para vivir. Tan só quero estar junto a ti. A raíz que me suxeita a terra, o río que cruza fronteiras, con quen podo soñar a cegas, dime con quen. Junto a ti, a esperanza para as miñas penas, o refugio que sempre espera, quero que me entendas. Tan só quero estar junto a ti. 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 Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo.